Son Ana Moreiras e son profe de Tecnoloxía desde o ano 2000. Eu traballo nun instituto de Boiro, onde hai 3 centros de secundaria. 2 están máis vencellados co núcleo rural e o terceiro, que é o meu, acolle xente das parroquias. Co decreto, o que eles pretendían, teóricamente, era que as materias estivesen equilibradas en canto á docencia. Nunca o estiveron e, ademais, é inevitable ver un sesgo nesa división que fixeron, porque quedaron as materias, digamos, máis pragmáticas, máis de cara ao futuro, vencelladas coa tecnoloxía, coa enxeñería, relegadas ao castelán. E desa maneira, inevitablemente, ti transmites a sensación de que o futuro escribes en castelán. Hasta ese momento, aínda desde as escolas, se estaba dando bastante apoio á promoción da lingua galega, pero a partir dese decreto, pois, temos as mans atadas, particularmente en algunhas áreas, o que supón é que claramente hai unha perda de galegofalantes. Isto significou que moitos profes obxectáramos contra o decretazo, facémolo como podemos, que non é moi doado. E moita xente o que fixo foi prescindir dos libros de texto. En tecnoloxía fixose moito, tamén porque realmente é unha materia que se presta, dado que podes utilizar moitísimos materiais interactivos e que estén en internet. Problema, non hai moitos materiais en galego. E cando queremos facelos, por exemplo, acolléndonos a un programa oficial de licenzas educativas, non podemos facer materiais en galego, porque en tecnoloxía non se pode. O mesmo en física, o mesmo en matemáticas. Nós, por exemplo, no meu centro facemos moitas actividades encamiñadas a relacionar actualidade, compatibilidade, futuro, progreso co galego. Pero costa moitísimo. Os rapaces e as rapazas fanxe un traballo, pero asocian que é para a clase, e en canto saen no seu Instagram, publican en castelán sempre. Eu creo que o camiño é non tanto, por suposto, non impoñer, ni siquiera persuadir, nin ser panfletarios, porque eso non funciona. Ao final, a xente, todos somos rebeldes, non, a ese tipo de influencias máis fortes. Eu creo que o camiño, ou polo menos eu practico ese camiño, é crear produtos que sexan interesantes para eles, pero que sexan en galego. Se non faz unha discriminación positiva, é imposible completamente recuperalo. É moi injusto decir, vamos poñer as dúas cousas iguais e despois que crezan. Eso nunca vai medrar igual, porque non son iguais, porque unha parte de aquí e a outra parte de aquí. Entonces, deberíamos de intentar equilibralo e equilibralo con unha certa intención.